este mediodía, o mesmo que acontecía no Couto, neste caso, con éxito para o equipo de Luisito, triunfo por 3-1 ante o Marino e Ourense, que tamén pouco a pouco vai chegando aos postos altos da clasificación. Se o Coruxo destaca pola súa fortaleza defensiva, pola súa disciplina, pola súa seriedade atrás, o Ourense é un equipo que ofensivamente é moi forte, terriblemente forte. Ten un home en estado de gracia que é Jona, que é o máximo goleador do grupo primeiro da segunda B, leva 10 goles e leva 7 xornadas consecutivas marcando. 7 nas 8 últimas. 10 goles en total, que, bueno, xa é unha cifra máis que considerable cando levamos case un tercio de competición. Estamos a ver as imaxes do primeiro tempo do partido. En esta acción, desafortunada para o Marino, aí estaba Jona, sempre atento para aproveitar esa xogada e conseguir o primeiro gol do partido. Minuto 36. Eso foi o que tardou o Ourense en abrir o marcador. O Ourense que ia conseguir, antes do descanso, aumentar a súa vantaxe cun auténtico golazo. Non sei se tiveches a oportunidade de verlo, Luis. Ademais, sobre todo, esa repetición que nos amosa a trayectoria que describe a pelota tras o disparo de Borja Llebra é espléndida. Pois antes víamos aí algunha oportunidade máis para Jona, que incluso puido aumentar a súa conta particular e tamén a conta do equipo. Este é o golazo marcado por Borja Llebra. Espectacular. Impresionante. Minuto 43 do primeiro tempo, e con ese grandísimo disparo, golpeo, chegaba ese 2-0 que poñía máis tranquilidade para o equipo de Luisito. Esta era a que me refería. Veis aí esa curva, nesta mellor, Luis. Sí, ainda mellor nesta. Como dispara Borja Llebra, conseguindo pois ese 2-0. E ao comezo do segundo tempo foi nos primeiros intres para o Clube Deportivo Ourense, que insistía buscando a portería contraria con ese disparo de Alex, pero nunha acción, digamos que aillada ao Marino, ia recortar as diferenzas no marcador. Era o minuto 8 deste segundo tempo e Adán facía o 2-1. Claro, nunca se sabe. Un gol magnífico. Bo gol, e ademais, pois iso, nunca se sabe, colócanse a un tanto, podía cambiar a dinámica do partido, e aí estaba a acción dese 2-1, o gol do equipo canario do Marino. Non puido facer nada o guardameta ourensán ante ese disparo, pero rápidamente Ourense volveu a buscar a portería contraria, quería sentenciar, Pablo Pillado tivo esa boa oportunidade. Foron minutos nos que, claro, a incerteza do marcador estaba aí, cun tanto de vantaxe. O Marino, con lanzamentos desde a distancia, tamén poñía en apuros ao guardameta ourensanista, pero pouco a pouco volvía a facerse co control o equipo de Luisito e acabaría aumentando a vantaxe no marcador. Antes vemos ese magnífico disparo ao Longueiro. É que é un equipo que do medio campo para arriba ten moitas posibilidades. Sí, crea bastante perigo nos partidos. Outra cousa é, claro, aproveitar as oportunidades, todas as que se crean, pero todos os equipos prácticamente do mundo, agás o Real Madrid e o Barça, quizáis teñen o mesmo problema. Despois chegaba ese terceiro tanto, que definitivamente finiquitaba o partido, o gol de Iván González. Magnífica xogada ofensiva do Clube Deportivo Ourense, un Ourense que xa é o 8º na clasificación, moi ben situado o equipo de Luisito, sen pasar de momento por ningún tipo de apuro. Que cumplía 60 anos, por certo. Luisito non, o Ourense. A competición é moi dura, cualquier rival te pone as cosas difíciles y bueno, hoy también el campo no ayudaba mucho, estaba pues la verdad que en condiciones pues no muy favorables para nuestro juego, pero bueno, con sacrificio y lucha creo que quitamos los 3 puntos muy bien adelante.